temos propostas que a nós nos gustaría debater. Estaríamos encantados de poder debatelas con Partido Popular, Partido Socialista, aquí no ámbito galego. Esos debates que nos nega naturalmente o señor Núñez Feijóo. Esos debates prohibidos. Habrá que facerse unha pregunta. Por que non quererán debates? Que temerán dos debates? Que poden temer das propostas do Bloque Nacionalista Galego? Bueno, temen que se poidan coñecer pola xente, non? Temen que se nos dan opción a debatir, haxa xente que pense, caramba, es que estos do BNG están dicindo cousas ben sensatas, ben útiles, ben necesarias para sair desta crise. E eu sinto dicilo, dereita foi a política do Partido Socialista, dereita é o que nos propón o Partido Popular. Claro, entón a primeira pregunta que temos que facernos é, pero deron resultado as políticas da dereita? Eu afirmo, como sabedes, que ahora xa non estamos ante un problema, en fin, como hai 2 anos ou 2 anos e medio, que podíamos decir, bueno, mire, estas políticas van a ser fracasadas, bah, dice estos do Bloque que van a fracasar, pero no, van a ir ben. Ahora non estamos xa en esa situación, ahora temos cando menos 2 anos e medio, polo menos, de aplicación de políticas de dereita. Deron un resultado para resolver a crise? Bueno, a resposta, dende logo, é non. E por iso o Bloque Nacionalista Galego propón outro xeito de financiar estas políticas públicas básicas para conseguir a reactivación económica e a xeración de emprego, outra estrategia que non se fundamenta nos recortes, como é aforrar no gasto superfluo e improductivo, e como é unha reforma fiscal que eleva a presión fiscal sobre as rendas altas, sobre as grandes fortunas, de cara a financiar estas políticas total e absolutamente imprescindíveis. Tanto a defender unhas políticas laborais que dignifiquen e que garantan os dereitos dos traballadores e traballadoras. Vamos a unha política laboral que teña en conta non solamente eses dereitos, sino tamén as demandas dos traballadores e das traballadoras. E vos podo asegurar que neste panorama político, en Galiza, a única forza política que pode ir a Madrid con non solamente esta convicción, sino con a garantía de que vai facer isto, vai a ser ou é o Bloque Nacionalista Galego. Por iso non solamente vos pedimos o voto, sino que vos pedimos a vosa complicidade e a vosa colaboración para conseguir que o 20 de novembro o Bloque Nacionalista Galego sexa esa alternativa útil para defender os intereses de todas e todos os traballadores. Nas Cortes Xerais e onde faga falta, porque o noso compromiso é un compromiso firme, é un compromiso sincero e é un compromiso real. Moitísimas grazas. Pois estas son as propostas que ten o BNG frente a esas propostas do Partido Socialista e do Partido Popular basadas exclusivamente en recortes dos servicios básicos e en seguir protexendo as rentas máis altas. E se se protexe as rentas máis altas, non queda outra que a que sean as máis baixas as que acaben pagando as consecuencias desta crisis. E iso o BNG non o vai a permitir e traballaremos na próxima legislatura para darlle un cambio lóxicamente a estas políticas. Nada máis, moitas grazas. Temos que ter políticas públicas crediticias, por eso avalamos a compra do 51% da participación dese novo banco, por eso avalamos o traspaso das competencias da xestión do fondo do FROP, como que hoxendía é o mayoritario propietario desta banca. Nos temos un tecido productivo, sabedes, neste país, de emprendedores moi pequeniños, de empresas moi cativas, que precisan precisamente un sistema financeiro próximo a elas. Por eso, nos nesta campaña non imos a ser indiferentes e vamos a reiterar o noso compromiso cos sectores productivos que hoxe siguen tendo bellos e novos problemas, como é a pesca, a conserva, o naval e todos os sectores primarios da nosa economía. Non imos a ser indiferentes, por suposto, a todos aqueles milleiros de persoas, de homes e de mulleres que están padecendo unha crise que é unha crise solamente provocada pola avaricia e pola codicia infinita dos bancos. Por iso é necesario ter outra política económica e outra política financeira.